Os gañadores do concurso de embelecemento de Nadal de Ribeira xa teñen os seus premios. As vivendas, os locais e os comercios distinguidos recibiron as súas cestas de Nadal. Este Nadal está a ter un protagonista inesperado, o frío, pero a pesar das baixas temperaturas, as actividades e as celebracións seguen enchendo os días. O Concello de Ribeira convocou unha nova edición dos concursos de embelecemento de Nadal nas tres modalidades habituais: fachadas, balcóns e xardíns, hostalería e comercio, e esta semana entregáronse os seus respectivos premios. Unha cita na que houve un alto número de participantes e cuxos gañadores recibiron cestas de Nadal. A alcaldesa ribeirense María San Pedro agradeceu a todos os participantes que se sumaran a esta edición. Poñer o voso tempo a disposición da cidadanía, o voso tempo a disposición de que Ribeira este máis iluminada, máis bonita, máis agradable, máis navideña. E todo iso, como non é gracias ao esforzo, á inversión que facedes tamén moitas veces, porque, aínda que sei que moitos de vós utilizades materiais reciclados, que eso nos encanta, que utilizades restos de caixas, de cartón, de árbores, en fin, un montón de materiais que temos na casa e que moitas veces non nos costan nada. Sabemos que tamén se fan grandes inversións en poñer os vosos bares, as vosas casas, os vosos locais bonitos. E sinalou que esa acción é moi importante porque tamén fan de Ribeira un sitio máis bonito e mellor e chegar moitas veces a onde nós non podemos chegar, non? É verdade que este ano tivemos aí uns pequenos atrancos para poder chegar coa iluminación a todos os sitios onde nos gustaría, a poder chegar a tempo, porque, tamén nos costou un pouquiño, lanzar ese vuelo sobre a iluminación de Nadal, pero creo que ao final, co esforzo de todo o mundo, co esforzo dos técnicos, co esforzo das concelleiras, que tamén estuveron aí apretando día tras día a empresa para que as luces puderan chegar prácticamente a tempo a todas as parroquias e a gran maioría dos recunchos do noso concello, Ribeira está moi bonita, Ribeira está agradable. En parte afirmou grazas ás decoracións das vivendas, comercios e bares e restaurantes. Sin a vosa colaboración, sin a voso compromiso, sería imposible. Houbo moitos participantes no que se refire a comercios, tamén a hostelería máis participantes que outros anos, e polo tanto, hoxe estades aquí, os que mellor o fixéchedes, ou os que decimos ou cree a xente que mellor o fixeron. Así que ese esforzo merecido, que o disfrutedes con este pequeno agarimo, que non deixa de ser un agasallo en nome de todos os ribeirenses. Na modalidade de vivendas houbo 9 distincións, unha por parroquia. Nesta ocasión foron galardoados o Nadal en Laxes, en Carreira, la Casa de las Luces, en Olveira, Nadal feito a man, en Aguiño, Ledicia no Nadal, de Ribeira, Non hai Nadal sen Grinch, en Palmeira, a Maxia do Nadal, en Artes, Villa Choupiña, en Corrubedo, Navidal en Colores, en Castiñeiras e Nadal de Pedra e Madeira, en Oleiros. O primeiro posto en comercio foi para Teresa Arreglos de Confección e en segundo lugar quedou Carnicería de Juana. Mentres que en hostalería o vencedor foi Cervecería Morrison, seguido de Otear. Os primeiros clasificados gañaron unha cesta valorada en 250 € e os segundos de 160.